gracias, boas noites. Benvidas, benvidos, donas e señores, veciñas, veciños de San Roquiño, de Tallara, de todo o Usame, Noia. Estamos aquí moi pequeño. Boiro, temos moitos amigos aquí de Boiro, Taragoña, Ponte Peluso, que máis? Pois estamos aquí nun sitio fantástico, nunha zona maravillosa, unha zona, é un sitio moi, moi entrañable para min. Dende un punto de vista moi particular, porque é unha zona que me trae moi bons recordos. E unha vez máis estamos aquí, como digo, congratulándonos de poder disfrutar da vosa compañía e ademais ter o privilexio e a honra de pechar e de cerrar estas festas de San Roquiño 2016, cosa que nos vai a tocar a nos, evidentemente, posto que somos os segundos en comenzar a festa, seremos os encargados de rematar e de pechar, como digo, poñer esa guinda final a esta edición 2016 de San Roquiño. Un prazer. Estamos moi ben acompañados polos amigos do grupo Aramio que acaban de facer a súa primeira parte. Eu quero pedir, primeiro, un aplauso para a Comisión de Festas de San Roquiño, aplauso de todos que somos moitos, que só ese aplauso de verdad, sentido, un aplauso axeitado. E facemos extensivo ese aplauso para os amigos de Aramio e tamén pola súa primeira parte ben traballada, como sempre, un placer compartir e alternar sempre con eles. E ao resto do público, Noia, Lousame, Tallara, vinde un cachiño pa diante, por favor, aquí estamos, para bailar.